E chega un momento que a mí polo menos me gusta moito. Falamos de cine en Radio Culleredo, abrimos as nosas crónicas cínicas para que fale e moito, que fale el máis que a min me gusta o cine, pero non entendo tanto. Pois falamos con Fernando Sampedro. Moi bons días, don Fernando. Muy buenos días. Bueno, aquí esto se trata de un diálogo, iba a decir para besugos, pero no, un diálogo. No, espero que para outro tipo de peixe, para besugos non. Bueno, o llomol, que se diga en galego, non? Efectivamente. Bueno, pero besugo, en castelán, é unha desas palabras simpáticas que a mí me fan gracia, como ladrillo, chorizo, bueno, palabras que teñen gracia, non sei por qué. Sí, é curioso. O torrinolaringólogo, non? Tamén, ornitorrinco. Ese esternocleidomastoideo. Eso sí que era difícil, había que coller carreriña, Pero bueno, non sei, eso, poderíamos un día facer un longo debate sobre por que nos fan gracia certas palabras. Pois sí. Cada un que aporte as súas. Efectivamente. Bueno, pero hoxe non imos debatir, porque senón acabamos, como sempre, enrollándonos. Que debate temos en canto a películas ou series para esta semana? Que recomendamos? Pois saber o que nos dá tempo a comentar, pero material hai. Entón, podemos empezar por dúas películas. Ademais, é que son totalmente contrapostas. Me explico. Dúas películas que me chamaron a atención recentemente, vistas recentemente, é que unha delas é unha das últimas grandes producións hollywoodienses, non? Nominada a varios Oscars, esas cousas. E outra é unha película pequeniña que pasou moi desapercibida, pero ni sequera se estreou nos cines, ou se estreou foi de maneira moi reducida, que, bueno, ainda así, eu che digo que me gusta máis que a de Hollywood. Bueno, pues a ver... Con todos os seus fastos e os seus presupostos hollywoodienses, a veces... pasa no mismo no mundo da música, por exemplo. A veces temos o millorciño ao lado da casa e non o logramos ver. E non o valoramos como se merece. Bueno, pois contame cale a famosa e logo me contas e me das a sorpresa da película menor, pero non tan menor. Exacto. Bueno, pois veña. A película hollywoodiense de que estou falando, pois, como decía, nominada a varios Oscars, ademais, que trata, pois, un tema da máis rabiosa actualidade. Estou falando de Cónclave. A película sobre, bueno, a elección dun novo papa e os tejemanejes que andan que se cocen no Vaticano ao redor de toda esa elección, non? Con Ralph Fiennes ao frente, John Lithgow, unha sorprendente e non digo máis, digo sorprendente, hai que ver na película, Isabella Rossellini. Sí. E bueno, pois o actor italiano Sergio Castellito, como lo llamamos aquí. Bueno, un bo reparto, e logo pois incluso o resto de secundarios pois tamén todos brillan a un excelente nivel. O que xa non brilla tanto é a concepción da película en sí mesma. Me explico. É unha película que non se acaba de definir. Os primeiros minutos está plantexada como un thriller. Incluso parecen nos 10 primeiros minutos. Eu digo, pero que isto promete, porque parece unha película de terror. esos travelings polos pasillos do Vaticano, ¿no? Esos claroscuros que nos presenta por esas instancias secretas e prohibidas, ¿no? Bueno, con ese papa recén fallecido. Despois vai cambiando a cousa. Intenta abarcar tanto, é o que suele pasar, intenta abarcar tanto que non se acaba por definir. Non sabemos se é un drama, non sabemos se é un thriller, non sabemos se é unha película de denuncia,
porque, bueno, pasa moi por encima de todas as polémicas, non quere meterse en berenjenales o señor director, entón, pois, os recurrentes temas da Iglesia, non? Pois como a pederastia, por exemplo. Simplemente se menciona a palabra unha vez, así, nunha conversación casual entre dos protagonistas. A ver, que facemos? Non queremos mollarnos, pero queremos facer unha película sobre eso. Pois neste caso, vale, o director, os produtores intentan ter contento a todo o mundo, pero eso non se pode lograr, non? Cando intentas contentar a todo o mundo, acabas descontentando a outros. Aínda que a película teña certo ritmo narrativo, ver, xa máis ou menos entretida, pero a sensación final que me deixa a mí, pois é a dun telefilme de luxo, nada máis. Un excelente diseño de produción, un vestuario moi cuidado, claro, os traxes son todos iguales, os cardenais. Hombre, sí, os cardenais, cando están reunidos, os 108 cardenais, pues claro, os traxes son iguales para todos, non? Eles deberan costar un ollo da cara. Sí. Bueno, supoño que rodarían nas instancias do reais, do Vaticano, se lles deixaron, e senón... No Vaticano creo que non foi no Vaticano, bueno, segundo estiven lendo. As recrearon, non sei se con maior ou menor fidelidade, pero bueno, dan o pego, non? E xa digo, pois, a ver, unha película que se pode ver, sí, claro que se pode ver, pero que podería ser moito máis, se queda, pois, o sea, o único aliciente da película é saber quen será dos 3, 4 posibles candidatos, como se van eliminando, bueno, como se fora calquera outra elección, non? Neste caso, pois, é un novo papa, pero podería ser, pois, non sei, o presidente dun goberno ou o novo director xeral dunha empresa, que máis ben o que parece, tamén en determinados momentos. É estereotipando os personaxes. O que non quere, pero que é o candidato perfecto. O que sí quere, pero ten un pasado oscuro detrás que pode xogar na súa contra. O manipulador que pretende chegar a toda costa a ese posto. O que lle dá o mismo, nin fu nin fa, e cae ben a todo o mundo, pero lle falta carácter. O sea, son personaxes estereotipados, non? Bueno, eso tamén xoga na súa contra. E a posible sorpresa inicial que poidera ter a película queda diluída, evidentemente, non? Por eso digo que non sorprende, non... É unha película de encefalograma plano, moi para todos os públicos, cousa que non me parece mal, pero que eu lle pediría un pouquiño máis de sangre, un pouquiño máis de forza, non? Por lo demais, en todos os aspectos, absolutamente pulcra e estupenda. Aí sí que no aspecto técnico non se lle pode poñer ninguna pega, nin no artístico. Si se lle pode poñer, pois, no narrativo, tanto na forma como no fondo. Na forma... por non acabar de definirse, e no fondo por non ter unha historia suficientemente sólida, por prometer máis do que dá. Nin a palabra, non? Pois a mí me gustou máis que ganou os Óscars, Non. Moitísimo máis que a Nora, pero vamos, de aquí a Lima, vamos. Home, a Nora poderá ser mellor ou peor película, aí xa non entro, pero polo menos é un pouco máis sorprendente. A mí me dou algo que non esperaba. Sí, a mí o Gallano modera. A verdade que... Non nego que me divertín. Eu me cabrei. Vendo a Nora, digo, vendo a Nora. Con clave me divertín. Con clave sí que me divertiu, a verdade. Pero bueno. Bueno, divertir. A mí sí, eu pasei ben, de feito me gustaría tela na miña filmoteca e supoño que acabará caendo. Bueno, pues mira, xa eres máis fan que a min da película. Sí, no, eu estou enamorado da película, a verdade que me gustou moito, pero sí que creo que é máis un divertimento que outra cousa, é unha peli de entretenimento. É demasiado blanca.
Claro, é demasiado blanca. Ainda así, che digo que pareceme bastante mellor película, é moito máis entretenida que Las sandalias del pescador con Anthony Quinn. Que era moi aburrida. É outra cousa, é outra historia, pero bueno. Bueno, pero se están comparando pola temática, non? Sí, sí. A ver, a teño moi olvidada a de Anthony Pues Quinn. eu vina precisamente hai 2 semanas cando foi todo o tema da elección do novo Papa, de León XIV, bueno, a mí me gusta, é tamén un filme que me gusta, pero claro, Cónclave é outra historia. Unha é unha película que plantexa un tema como moi trascendente e a outra é un entretenimento, como é Cónclave, unha película divertida. Bueno, eu a recomendo, se pode ver. Está o que podería haber sido un thriller a maneira política, ¿no? Creo que decía que podería ser un papa, un novo papa, pero de tejemanejes, as corruptelas, da igual que sea un papa que o director xeral daquela empresa ou o presidente da Xunta. É o mismo. Entón, bueno, o que decía ao principio, o que podería haber sido non é que este mal o que hai, pero lle falta sangue, non é palabra. Bueno. Non literalmente, lle falta sangue, lle falta vitalidade. Sí, sangre nas venas. Efectivamente. Bueno, movimiento. Pois este Cónclave que non acaba de convencer a Fernando, pero que se deixa ver pois a primeira das recomendacións, que sería a famosa ou a que se levaba todas as atencións, pero nos decías que había outra que o mellor estaba mellor e sin ter tanto boato e tanta pompa, non? Exacto, é que a min polo menos gustoume máis. Pois mira, é unha peliculiña xa ten un par de anos, pero pois non a puiden ver ata agora. Veime unha agradable sorpresa. É unha película, ademais, galega. Imos facer un pouco de patria, que casi nunca facemos, e tamén toca, porque aquí tamén xa dixemos moitas veces, falando das series, que hai moi bons profesionales, moi bons actores, non tanto directores, pero, ademais, agora estes días, que está de moda, que está falando moito de Oliver Laxe, sí. polo seu premio en Cannes. Non vi ningunha película del, polo cal aínda non podo opinar. Pero, bueno, vereinas, tanto esta nova como a anterior. Tamén foi bastante estudiada. Parece que te perdo un poquinho, Fernando, a ver si, como digo outro, a ver, vírate un pouco, a ver si... Sigo no mesmo sitio, non sei. A ver, pois nada, a ver, parece que se vai por momentos o son un pouquiño. Decías que Oliver Laxe que tes que repasar a súa filmografía, non? Repasar vela, porque ainda non vi ninguna das películas que dirixiu. Puxenche en bandexa, quedaba ben o de repasar, para que quedara así ben. Bueno, pero non dá tempo a todo a veces, ou non surxe a oportunidade. Oliver Laxe, pois quero velas, me interesan, sobre todo estas 2 últimas películas, que son as máis galardoadas da súa trayectoria, e veremos a ver si temos un gran director galego que poida chegar, quen sabe, ata Hollywood. Aunque, ainda que teño, polo que leín del, teño a impresión de que non aspiración. Non parece que sexa esa a trayectoria que el persigue, non? Sí, bueno, pero xa se sabe que logo si lle poñen os billetes un proxecto interesante, aínda que sexa Hollywood detrás, por que non? Faría moi ben en aproveitalo. Sí, evidentemente. Bueno, pero bueno, decías que a marxe de neste caso de Sirat, o novo que parece éxito, non? De Oliver Laxe, decías, hai unha película que como que te sorprendeu e non esperabas que te sorprendera así, non? Parabéns, ademais. Bueno, o título é O Meo Can, así de sinxelo. Bueno, o protagonista absoluto, de sobra descoñecido, ademais nun rexistro totalmente diferente ao que estamos acostumados a ver, logo falamos del. Decías Manuel Manquiña, que non se te escoitou ben. Manquiña, o gran Manquiña. O gran Manquiña, Manqui, os amigos, efectivamente.
bueno, pois aí está. Pero o aliciente principal para ver a película é o debut na gran pantalla dunha amiga miña, ademais, Paula Chaves, máis coñecida como Pauliña, pois unha cantautora galega, de Cambados, máis concretamente, aínda que ela reside en Santiago xa fai un tempo, e que na gran pantalla, pois, cun papel ademais feito a súa medida, non? Ela, xa digo, é unha das máis interesantes, xa non só a nivel galego, senón o meu gusto a nivel nacional, cantautoras bueno, ainda que ela cante en galego, a súa música está moi enraizada na tradición folk americana, non? La toca a guitarra, compón as súas propias cancións, e, bueno, pois xa leva unha trayectoria dentro da súa xuventude, tendo en conta que ainda non ten nin 30 anos, pois unha trayectoria francamente interesante. Pois mira, pois animo tamén a descubrila, xa non só como actriz nesta película, senón como músico tamén, pues, na vosa plataforma favorita, YouTube, Spotify, a que gostedes, non? Pauliña, con NH. Aí encontraredes a súa música. Bueno, pois Pauliña, Paula Chaves, debuta como actriz nesta película, que nos conta unha historia moi sinxela, buscando ademais a emoción, a emoción do espectador, non? Manuel Manquiña, o noso Manqui, pois interpreta a un home xa sesentón, non? Que, bueno, ten mermadas as súas facultades intelectuais, non? Que vive tranquilamente sendo o último habitante dunha aldea xa totalmente desvencixada, non? No profundo rural galego, bueno, unha aldea que supoño que é inventada o nome porque é Novela Dumia. Sí, como que non me soa, non? Non que toda a película se rodou na provincia de Ourense, tanto as escenas do rural como as na cidade, da propia cidade de Ourense, da que se poden recoñecer facilmente pois as súas localizacións, non? Pois, bueno, nos conta a historia deste home que chega á cidade de Ourense en busca intentando curar o seu canciño, que simplemente pois foi sufriu un atropelo e buscando pois un veterinario pois chega ata a cidade donde reside o seu irmán, que non quere saber nada del, a súa sobrinha, e el de paso busca tamén a súa filla perdida, que todo o mundo di que morreu cando era nena, pero que el no seu corazón pois sabe que aínda pode estar viva, non? Bueno, pois a partir desde aí se topa co personaxe de Pauliña, unha rapaza, unha pequena delincuente, non? Que vive na rúa prácticamente, que se leva mal coa súa familia, bueno, un personaxe desarraigado, non? Que se busca un pouco a vida como laterilla nas calles das rúas de Ourense, sempre acompañada pola súa guitarra, bueno, pois que fai traballo social na casa do irmán de Manquiña, e a partir de aí pois desenrolan unha amistade na que ela lle axudará a intentar encontrar tanto o can como a súa filla, non? E a partir de aí, pois, unha película que busca tocar a fibra sensible e o consigue. Bueno, o Manqui está de Óscar, as cousas como son, está de Óscar. Normalmente, cando vemos, pois, sempre vemos a persoa por encima do personaxe, non? Pois este non é o caso. Aquí nos identificamos plenamente con ese vello, non? Que bueno, xa bastante desgracia ten con ser disminuído psíquico, e encima, pois, esa ilusión que ten, el non sabe andar polo mundo, ten que apoiarse
con desconfianza, claro, ao principio, sobre todo, en Pauliña para cousas sinxelas como ir ao rexistro civil e preguntar, non? É un home que viviu toda a vida na aldea, que pasou casi toda a súa vida solo, que non sabe desenvolverse pola cidade, non? Pero lonxe de ser unha comedia con máis de Paco Martínez Soria, aquí estamos ante un melodrama emotivo que, bueno, unha película que sobre todo, xa digo, busca tocar a fibra sensible, pois na mesma medida que o fai Giuseppe Tornatore en Cinema Paradiso, por exemplo, sin ir máis longe, me refiro a ese tipo de sensibilidade, non nada que ver argumentalmente, pero ese tipo de sensibilidade que hai que saber levala, non é sinxelo de facer, é complicado, se di sempre que no cine é moi complicado facer reír, pero tamén é igual de complicado facer chorar, aínda que non o pareza, bueno, pois, o home e o can o consigue ao longo das súas casi 2 horas de película, xa digo, o máis interesante ese Manquiña bordando un papel que pues pasou totalmente desapercibido para todo o mundo, non? Bueno, pois a presentación de Pauliña ou Paula Chaves, como que irades chamar, dun papel feito á súa medida que esperemos teña continuidade nun futuro cercano. Porque a verdade é que ela cae moi ben, é imposible non sentir simpatía por esa raterilla de poca monta, non, que interpreta. Bueno, pois unha película a descubrir que podedes encontrar na aplicación da TV Galega, por exemplo, xunto con outras estupendas películas e series de produción autóctona que hai aí. Dádelle un repasiño porque encontraredes máis dunha sorpresa como esta, o home e o can, sin ir máis longe. Así que lle dá sopas con onda a moitísimas producións que andan gañando premios por festivais polo mundo adelante, en serio. Mira, temos aquí ao lado da casa. Bueno, pois unha recomendación desas que nos pode sorprender agradablemente, desas que nos deixan un bo sabor de boca e que fan que nos siga gustando precisamente o cine. Bueno, xa para rematar, así nos quedan moi pouquiños minutos, así unha recomendación un pouquiño express, cal farías? A ver. Bueno, pois unha recomendación express, veña. Non sei por qué, pero acordeime fai pouco do director Ken Russell, non? Un home que está bastante olvidado hoxe en día, este director, pero que ao longo da súa trayectoria de varias décadas, pois deixou unha serie de películas nas que prácticamente todas tiñen algunha polémica detrás. Sí, é certo. Fora polo que fora, ele estaba considerado, con razón, un auténtico provocador no cine, non? Pode gustar máis ou menos, podes estar de acordo, máis ou menos, pero non cabe duda de que deixou pues, un legado de longametraxes que, bueno, eu recomendo ver, neste caso rever, porque así a verdade bastante olvidadas, pero gracias a Filmin, pois mira, ten aí un bo catálogo, non toda a filmografía, pero mira, aí está, por exemplo, a primeira que revín, quero ver unhas cuantas outra vez en orden cronolóxico, porque fai máis de 30 anos que as vin. Empecé por The Devils, os diaños, a película do ano 71, con Oliver Reed, Vanessa Redgrave facendo de monxa xorobada. Sí. Bueno, unha película que pasa por ser unha das películas máis polémicas da década dos 70, xunto, pois, ao mismo nivel que o Calígula de Tinto Brass, por exemplo, aínda que non é tan bruta. Me refiro a nivel corpo humano. Sí, porque Calígula era máis brutal, non sei se decirlo así, sí, buscaba máis impactar, eu penso, non? Que a que ti refires. The Devils tamén, o seu argumento, pues, estamos na época no siglo XVII, na época da que Europa estaba asolada por diferentes plagas, non? Sobre todo a da peste, bueno, pues Oliver Reed, o protagonista, que interpreta un cura, un sacerdote destes que vai en plan gurú,
pero que se dedica a fornicar con toda canta muller se lle pon a tiro, bueno, o que hoxe en día chamaríamos un coach, non? Un pouco así. Sí. E bueno, tamén incluídas as monxas do convento local, das que a nai superior, a esa xorobada que interpreta Vanessa Redgrave, non? Tamén ten os seus demos persoais, porque eses son os demos do título, os diaños, son os persoais, non estamos ante unha película de temática fantástica, ou sí, quen sabe. Hai que vela precisamente. Sí, a ver, a película é francamente explícita, incluso podemos encadrarla dentro do xénero da nunsploitation, o sea, películas de monxas facendo cousas que non son de monxas. Para aquel ciclo de cine de medianoche que había en televisión española, non? Que paraban a programación durante un ratiño, non había nada para facer unha especie de intermedio e que se foran os menores á cama e logo poñen as películas presuntamente escandalizadoras, non? Cine de medianoche, que se chamaba. Mira, che digo máis, sabes cal foi a primeira película que botaron nese ciclo, que tampouco durou moito, Deliverance, creo, non? Deliverance, sí, señor. Sí. Unha magistral película de John Boorman. Defensa, sí, traducida aquí como Defensa, non? O seu duelo de banjos, que pasou a historia. Sí, inquietante, por certo, esa película, sobre todo, ese duelo de banjos era bastante inquietante, pero bueno. Sí. No, digo, unha excelente película de John Boorman. Bueno, logo, por aí pasaron pois películas como El Imperio de los Sentidos, de Nagisa Oshima, tamén unha magnífica película, e, pois mira, dentro da nunsploitation, que falaba, nun significa monxa en inglés, pois Interior dun convento, de Valerian Borowczyk. Portero de noche, creo que tamén votaran. Portero de noche, que é bastante aburrida, de Viviana Cavani. En fin, bueno, pues películas con alto contenido explícito pero a verdade é que películas dos 70, básicamente, non? Non recordo se pasou The Devils, creo que non. Non, xa che digo eu que non. Eu lembro nesa época, non a lembro. As veíamos todos os venres, e se non as gravábamos. Non, pero non, esa non pasou, non. Eu diría que non. Non porque había en vídeo. Non, seguro, xa che digo seguro que non, esa non. Pasaron algunhas outras así coñecidas das que mencionábamos, pero esa non. Vale. Bueno, pues dentro desa filmografía de Ken Russell, que eu recomendo botarlle un vistazo, sobre todo si non coñecedes o director, que buscades un cine diferente, provocador, transgresor, pero a vez interesante, ten películas moi de temática moi variada, non estamos falando dun erotómano como pode ser Tinto Brass, porque todas as películas van do mismo, Calígula ou Paprika ou que queiras. Non, aquí estamos falando dun director que ten proxectos tan curiosos como Viaje alucinante al fondo de la mente. Estaba pensando nesa precisamente, fíxate. Ou un thriller poquinho máis convencional, pero a vez perturbador, non? Como é A Pasión de China Blue, con a Kathleen Turner no seu máximo esplendor, e un Anthony Perkins tan inquedante como sempre. Pois mira, que máis? Un delirio musical con Roger Daltrey, o cantante dos Who, sobre a figura de Franz Liszt, que se chama Lisztomanía. O sea, bueno, diferentes películas que estas 4, por exemplo, pues, que revelas, o sea, que volveremos a falar de Ken Russell, o seu cine Gothic, xa de mediados dos 80. E Tommy, non te esquezas. Bueno, Tommy, claro, cos Who, a ópera rock dos Who, a famosa. Decía Gothic tamén sobre a creación a lenda sobre esa famosa noite ou noites de fin de semana que pasaron Lord Byron, Mary Shelley, no lago Le Mans, en Suiza, facendo as súas cousas e dando forma, de aí sairía o relato breve, porque non se lle pode chamar novela, que é moi cortiño, Frankenstein ou el moderno Prometeo. Además, recordo que Gothic, que eu a vin no Valle Inclán, o que agora é a Sala Garufa, Gothic se estrenou, creo que no ano 85, chegou casi ao mesmo tempo, con pouquiños meses de diferenza, con outra película da mesma temática, que era Remando al viento de Gonzalo Suárez. De Gonzalo Suárez, sí, señor.
Que sale Hugh Grant, se non o lembro mal. Sí, un bodrio de película, como casi toda a filmografía de Gonzalo Suárez. Ala, xa empezamos. Que xa tocaba, non? Home, hai que baixar algún santo. Bueno. Pois xe lle vai tocar o señor Gonzalo Suárez. En fin, é unha película moi aburrida. Gothic está bastante mellor, aínda que sexa contando a mesma historia, a conta de outra maneira diferente, máis fantástica, entrando de cheo no cine fantástico, de Ken Russell, evidentemente. Un delirio, sí, porque él é un cineasta delirante, que pode gustar ou pode repeler, pero non deixa indiferente. Así que, dito o dito, si queredes profundizar ou redescubrir a Ken Russell, xa comentamos pois unha serie de peliculiñas. Podedes empezar por The Devils mismo. Pois é unha boa recomendación. Se trata de coñecer o cine e abrir un poquinho a mente e os gustos, que para eso temos as crónicas cínicas aquí en Radio Culleredo. Para eso sempre lle pedimos consello a Fernando Sampedro. Fernando, falamos a semana que ven de cine e esta semana falamos de música aquí en Radio Culleredo. Gracias. Por suposto que sí. Unha aperta. Hasta xoves. Hasta logo.